imos comezar co imperialismo do século XIX. O imperialismo fai referencia a unha actitude que produciuse cando unha serie de países quixeron dominar territorialmente a outros empregando tanto a forza militar, económica ou política. Isto ocorreu a finais do século XIX, cando tanto os países europeos como máis tarde Estados Unidos e Xapón queren expandirse, vanse expandir a outros territorios que eran máis pobres como África, Asia e Oceanía e van crear grandes imperios. E como van chocar os intereses de uns con outros, vai haber uns conflitos que levarán á Primeira Guerra Mundial. Aquí tedes un esquema. O imperialismo, contexto histórico. A primeira globalización provocou que houbera unha mellora de transportes e comunicacións e que tanto as persoas como as mercadorías puideran ir dun lugar a outro. O imperialismo e colonialismo foi a expansión territorial das potencias industriais europeas a partir de 1870. E a colonización provocouse de dúas maneiras distintas. Había colonias de poboamento, colonias de moita poboación europea que foi vivir ali e que levaron as súas institucións políticas moi semellantes ás da metrópole. En cambio, as colonias de explotación eran colonias nas que case non iban vivir europeos, o que era basicamente lugares onde explotar aos indígenas para que traballaran e para obter así vantaxes económicas, como ocorreu no Congo belga, por exemplo. Aquí tedes unha imaxe de como os países europeos se repartiron en África, como se fora unha tarta. Aquí tedes unha imaxe de como en Australia os europeos, os británicos neste caso, portábanse cos indígenas como se estes foran animais. Vemos aquí tamén esta imaxe na que os trataban como escravos, como animais, como se valeran menos. As causas do imperialismo foron moitísimas. Hai causas demográficas que teñen que ver coa poboación, porque a poboación aumenta moitísimo en Europa debido á revolución industrial, xa que mellora a súa calidade de vida. Pero tamén vai haber unha clase de traballadora moi pobre que vai tentar emigrar para buscar unhas melloras de vida. Por outra parte, hai uns avances médicos, como por exemplo a quinina contra a malaria, que permiten ir a estes territorios e non desarrollar ali ningunha enfermidade. Económicamente, os países queren mellorar os seus beneficios, entón investir o seu capital acumulado e para iso se fixeron moitas obras de infraestructura, ferrocarrís, portos, buscaban materias primas abundantes e baratas, querían ter espazos para facer as súas empresas e ter o monopolio, é dicir, o poder total sobre un determinado produto, ouro, algodón, etc. E ademais buscaban man de obra barata e dócil, escravos en moitos casos, que eran moi baratos e traballaban ben. Aquí tedes unha imaxe do planeta de como eran as rutas marítimas antes de que se abriran aquí artificialmente a canle de Panamá e a canle de Suez, e así se fixeron rutas en barco moito máis curtas, máis baratas por tanto, así que os países querían dominar estes territorios, estas rutas comerciais. Aquí tedes o canle de Suez, a canle de Suez, cando fai un ano, creo que foi o 2 anos, quedou ali un barco atrancado, non? Bueno, houbo tamén causas políticas, vale? Nesta época nacen os movementos nacionalistas, entón cada país pensa que é mellor que os demais e queren conquistar máis cousas. Ademais, daba máis prestixio ter máis colonias naquela época, entón van ter este tipo de políticas. E por outra parte, querían dominar políticamente territorios para ter o dominio comercial e militar, sobre todo estas rutas marítimas que vimos antes e tamén rutas terrestres. Científicas e técnicas. Bueno, neste momento, de finais do século XIX, non se coñecían todos os territorios do planeta. Entón, estáse a explorar o planeta e, según se van explorando territorios, os diferentes países europeos de Estados Unidos e de Xapón tamén reivindican que esas cousas son súas. Isto dá, pois, como por exemplo en Julio Verne, unha idea de aventuras, non? E hai expedicións, misioneiros, aventureiros. Pero cuidado, porque nesta época tamén se están popularizando as teses darwinistas de Darwin, que fala da evolución e das orixes das especies, non? De como van evolucionando. Que pasa? Que moitas destas teorías de Darwin se levaron ao racismo. Entón empezouse a pensar
que igual que evolucionan as especies, o ser humano tamén está máis evolucionado. Entón, unhas razas están máis evolucionadas que outras e o home blanco é superior, por exemplo, a outras razas. Isto provoca un racismo que tamén motivou o imperialismo. E logo, por suposto, tamén se avanzou moito en tecnoloxía militar que provocou vantaxe aos conquistadores. Aquí tedes a Darwin, aquí tedes ao Dr. Livingstone, e vedes, bueno, pues como trataban os indígenas, ¿no? Aquí vemos a expedición con o Dr. Livingstone. E logo hai causas ideolóxicas, posicións nacionalistas, chauvinistas, que é como dicir nacionalista, teorías racistas que vimos antes, que impulsan a expansión territorial porque os brancos se quen superiores aos negros e os poden invadir, conquistar e escravizar. E logo hai esas ideas que xustifican isto, que din que van a axudar e salvar aos salvaxes e aos primitivos. Bueno, houbo grandes imperios coloniais, entre os que están o británico, o francés, e logo outros imperios como Alemanha, Italia, Portugal, Estados Unidos e Xapón. E como realmente uns pisábanse a outros porque todos querían coller terras, empezou a haber tensións entre eles e conflitos. Pero para non chegar a unha guerra, tentaron repartirse os territorios na Conferencia de Berlín de 1895. Aquí tedes como se repartiron, en esta imaxe que tedes tamén na aula virtual, toda esta presentación, como se repartiron os diferentes continentes. O Imperio Británico pois tiña Asia, India, Canle de Suez, Birmania, China, non tedes que saber toda a lista, que comprendades a onde chegaron, tedes aquí unha imaxe. Tamén estiveron en África, principalmente, sobre todo en Sudáfrica. Vedes aquí imaxes de como trataban os indígenas. Logo tamén tiñan en Oceanía, Australia, Nova Zelandia e en América, Canadá. O Imperio Francés tamén tivo en África pois a parte do norte principalmente. Vale, vedes aí como podría entrar en conflito cos británicos porque había terras que eran limítrofes. E logo tiña en Asia pois Indochina, tamén Nova Caledonia en Oceanía e en América pois unha serie de illas como a Guyana ou Tahití. Rusia tamén tivo un gran imperio, aínda que foi na súa zona, e tivo principalmente problemas con Xapón por Manchuria. De feito, será derrotada por Xapón. E logo hai outros imperios europeos, Alemanha e Italia incorporáronse tarde porque estaban como unificándose elas, non? Entón, despois da conferencia de Berlín, Alemanha consigue cousas en África, pero non tanto como os demais, e isto vai ser importante para a Primeira Guerra Mundial. Italia tamén algunhas zonas, Bélxica sobre todo Congo belga, e foi o rei Leopoldo II que foi moi cruel, e logo Portugal e España tamén tiveron en menor medida, pero algunha colonia tamén. Estados Unidos, principalmente o que fixo foi ocupar da zona das colonias na que naceu todo o oeste, que era a conquista do oeste, e aniquilaron prácticamente a todos os indios que había ali, e Xapón tamén se expandiu por Asia. Pero houbo tamén países que se resistiron ao imperialismo, e ademais dentro das metrópoles tamén había xente contraria ao imperialismo. Por exemplo, en Asia destacou en China a Guerra do Opio. A ver, o que ocorría era que Inglaterra conseguía opio da India, o levaba a China, onde conseguiu que se vendera moitísimo porque moitos se fixeron adictos a esta droga, e a cambio levaban porcelana china dali. Pero moitos chinos se enfrontaron e houbo esta guerra. Na India tamén houbo unha revolta, que se chama revolta dos sipayos, que eran soldados hindúes que pertencían por obriga ao exército británico. Estes negábanse a combatir e estaban pois moi enfadados, tanto por razóns religiosas, porque lles facían usar graxa de porco como munición, pero principalmente era porque a Compañía Británica das Indias Orientais os estaba explotando. Tedes aquí imaxe da Guerra do Opio e da revolta dos sipayos abaixo. En África tamén houbo movementos e revoltas en Etiopía e unha guerra zulú, vale? Contra os holandeses e os británicos. Tedes aquí imaxes destes exércitos contra os zulús. E despois en América do Norte os indios, pero pouco tiñan que facer porque os americanos, os vaqueiros, no? Que vemos nas películas, pois tiñan armas con pólvora, case os arrasaron por completo, houbo unha auténtica masacre. Tedes aquí como empezaron as colonias e como foron invadindo todo o territorio botando ali os indígenas americanos, que eran os que vivían ali. Temos aquí unha imaxe de un indígena americano
con un colono británico. E logo nas metrópoles tamén había xente que dicía que non era xusto o imperialismo e, por exemplo, pois no Congreso de Stuttgart, Lenin, que o verémolo cando estudiemos a Revolución Rusa, pois falaba de que era que foi terrible, non, o que fixo o imperialismo coas colonias. Vemos aquí unha imaxe. E logo trouxo, obviamente, o imperialismo moitas consecuencias, non? Consecuencias demográficas, a poboación aumenta, hai un problema de equilibrio de recursos e aniquilouse a moitos indígenas. Interésanos as económicas, que se crean infraestructuras, as colonias abastecen materias primas para as industrias da metrópole, por exemplo, algodón, cacao, e de feito isto afecta a agricultura, que pasa de ser autosuficiente tradicional, cultivaban millo, pataca nas colonias para alimentarse eles, pero como as metrópoles queren produtos de luxo, café, cacao, pois cambian eses cultivos. Isto tamén vai alterar as paisaxes que tiñan, porque hai novos cultivos e ademais arrasan coa madeira do Amazonas, etc. Outras consecuencias sociais, que vai haber unha burguesía, as élites se anexionan á clase alta e, por outro lado, a maior parte da poboación que vivía nas colonias pois vai ser ou ben traballadores ou ben vai ser man de obra barata ou incluso escravos. Políticamente se lles impón unha nova organización, queren que participen na administración e ás veces os propios colonizados querían dereitos para eles. Na India, neste sentido, destacou Gandhi, que buscaba a liberdade e que se portaran ben co pobo colonizado, co pobo hindú. Consecuencias culturais que perderon os indígenas a súa identidade, as súas culturas, os seus valores e a súa lingua fronte á metrópole, e a evangelización, que en algúns casos foi moi forte, principalmente en África. Tamén creáronse novas fronteiras xeopolíticamente, se van a unir e separar grupos étnicos, o que vai provocar moitas guerras, por exemplo, en África, de conflictos raciais, e ademais ecolóxicamente cambian os medios de explotación agrícola, se exterminan, pois, por exemplo, especies como o bisonte, vai haber plagas, deforestacións, contaminacións, etc. Para as metrópoles, desde un punto de vista económico, se industrializan novas zonas, se explotan materias primas abundantes e baratas e que se colocan produtos manufacturados, o sea que para as metrópoles foi positivo. E dende o punto de vista internacional, houbo moitas tensións e conflitos e van culminar no estalido da Primeira Guerra Mundial. E terminamos así co imperialismo.